Boas, son Mario. Boas, son Yoli e somos do voluntariado de Turbina. Basicamente, o voluntariado Turbina é un grupo de mocidade de entre 14 a 25 anos, no que facemos actividades para a cidadanía, Boiro e alrededores, e tamén temos actividades para nós. Bueno, este é o Leña Verde, que é outro lugar que tamén utilizamos cando aí non collemos, porque somos, en principio, unhas 50 persoas en Turbina. Para algúns traballos temos que vir aquí, se ou non, e tamén para outros eventos, pero este é como lugar secundario. Realmente o lugar de Turbina é a guarida, onde a xente está libre, está segura, está tranquila, e podemos colaborar en todo o que faga falta. Nos somos tamén parte do voluntariado Turbina e este é o noso espacio que chamamos a nosa guarida, é onde temos as nosas reunións, compartimos as nosas ideas, compartimos espazo, falamos e ademais tamén é o sitio de produción onde preparamos os materiais para actividades como o túnel del terror, neste caso. Hola, somos Irime e Ainhoa e tamén somos parte do voluntariado Turbina. Facemos dentro das actividades para a cidadanía o túnel do terror, que é o que estamos preparando agora, e organizamos a celebración do Día de Orgullo do Concello de Boiro. Dentro de actividades para nós e colaboracións facemos unha gala solidaria en Nadal, para nós facemos acampadas, deportes de aventura e cousas así.